Boas tardes, benvidos a Maside. Moitas gracias por estar aquí, a Xosé Prada, Óscar, na presentación deste libro. Dicía Yolanda que é o segundo acto que se fai dende que se arranxou o edificio. Ahora se estamos negociando unha obra de teatro con Xosé, co cual, bueno, seguiremos facendo cousas no edificio. Moitas gracias por vir e que vos expliquen eles o libro. A verdade é que Óscar me dixo isto a semana pasada, eu andaba bastante liado ca organización das festas, que temos para a semana que ven, e hoxe dándolle voltas tamén foi unha pena non organizar isto facendo coincidir cas festas. Entón, nunha semana, pois, sí que xa temos teatro cine na rúa, entón, bueno, pois igual antes da peli, pois sí que fora bonito ter este acto. Pero bueno, se queres volver para a semana que ven, nos desde o venres hasta o domingo da semana que ven temos actividades todos os días, o sea que o ves a Rañoa o domingo, invitamos a tomar algo e presentas o libro na Rañoa. Pode ser eso e mirar aí o editor, os editores a ver que... O domingo 30, se estaba o día, un día chulísimo, porque ademais vai haber despois música e tamén podría ser un acto bonito ali na Rañoa. Sin máis, pois paso ya a palabra a Óscar, que vai un pouco a falar do libro, despois o autor. Moitas gracias por vir. Bueno, boa tarde a todos, gracias tamén a... Boa tarde a todas e a todos, gracias por vir. Xa sabemos o esforzo que supón con estas temperaturas, estas horas en época estival. De todos os xeitos, quería empezar, lóxicamente, dando agradecementos a José Manuel, ao alcalde a Josete, que sempre é un home que sempre se presta, sempre está disposto para axudar e levar a cabo todo tipo de iniciativa cultural, e, por suposto, a Yolanda, que foi a que levou, está aquí entre o público, que foi a que levou o traballo todo organizando pois este espazo agora que nos está acollendo. Vou-vos a dar unhas pinceladas para achegarvos á persoa de Xosé Prada Martínez de Pepín, o autor do libro, facendo unha breve viaxe polo que é o seu currículum vitae, as cousas máis salientables que fixo ao longo da súa vida, no eido cultural, que non foron poucas, e despois tamén, que sempre é de interés, destacar a obra literaria, a súa escrita, sempre en galego. Bueno, aquí este home que está á miña direita, Xosé Prada Martínez, pois naceu xa no ano 43, iso facendo contas rápidas, o home ten 82 anos, de profesión procurador, foi decano dos procuradores dos tribunais de Galicia, en contra do que sinala algunha noticia que limpo aí na prensa, non está xubilado en absoluto. Estaba contando agora hai un pouco que o mes de agosto xudicialmente ábrese un paréntese de vacacional, pero un de setembro xa ten ás 9 da mañá un xuízo. Na súa mocidade foi directivo do Club Veracruz, que editaba unha revista interesantísima e difícil para a época, que se chamaba A Verdad. De feito, a revista foi extinguida polo franquista Tribunal de Orden Público, que así era como se chamaba, que tiña que ser, máis ben era un tribunal de desorden intelectual, pero chamábase así, Tribunal de Orden Público. No ano 69 foi un dos socios que fundou o Cineclube Carballiño, que é toda unha mostra de resistencia, de supervivencia e de identidade da cinema a nivel autonómico estatal. Foi un dos fundadores. A través tamén do Cineclube Carballiño, despois promoveronse aquelas famosas, que todos votamos de menos, xornadas de cine e vídeo de Galicia, as famosas Xociviga, que naceron no ano 84. El dirixiu tamén algunha edición na década dos 90, colaborou cando dirixía aquelas edicións nos boletíns que acompañaban sempre a Xociviga. Foi correspondente do diario La Región no Carballiño a finais da década dos 60 e comenzos dos 70 e colaborador habitual do xornal La Voz de Galicia na edición de Ourense na década de 1990. No 93 e 94 coordinou o certame literario local A Mostra da Palabra.
No ano 85 foi un dos membros fundadores do grupo de teatro aficionado Tiruleque, que ainda está vivo e coleante, e do cal é director, e aparte de ser director, é actor e tamén dramaturgo, porque é o autor de moitos dos textos que levou a cabo Tiruleque. Dende o 2007 dirixe a Mostra de Teatro Amador Terras do Orcellón, que se celebra aquí ao ladiño no Carballiño cada outono. E a modo anedótico teño que dicirvos que tamén foi un gran deportista. Chegou a ser campeón de España de pistola de aire comprimido no 99, no 2000 e no 2001, 3 anos seguidos. Entre os recoñecementos, foi condecorado co Premio Plata de Teatro Breve no ano 2019 pola súa obra Morreu a Tía María e, máis recentemente, no ano 2020, os Premios Arenteira recoñeceron a súa traxectoria outorgándolle o Premio Arenteira na modalidade de Cultura. Entre a obra máis salientable, escollín o meu avó, que foi prologado nada máis e nada menos que polo señor Ramón Otero Pedrallo, do ano 72, un conto triste, foi premiado no 11º concurso de contos galaicos leoneses, o Clube Pecados, no ano 2015, premiado como mellor obra teatral na segunda edición dos premios Ramón Puga, de Radio Ourense Cadena Ser, a que nombrei antes Morreu a Tía María, en Cadernos de Plata do 19, as comedias de Tiruleque, que editara a Diputación de Ourense tamén no ano 19, primeiro Premio Plata de Teatro Breve da Plataforma Transfronteiriza de Teatro Amador e a Revista Galega de Teatro RGT, e por último esta obra que ven hoxe aquí a presentar, que é a súa primeira miscelánea de relatos escritos en galego. Son un conxunto de 28 relatos, todos excepto un están baseados en feitos reais, a meirande parte deles en historias e acontecementos relacionados co ámbito xudicial en terras do Carballiño, o Ribeiro en Pontevedra, aínda que il coa intención de que a pegada coas xentes da comarca do Carballiño fora máis estreita, a meirande parte diles ambientounos dun xeito forzado no Carballiño. Bueno, pois nada máis, con todos vostedes, Xosé María Prada Martínez, que nos vai a falar do libro, e pedinlle que despois, tanto il como a min, que nos demos a oportunidade de lervos un breve fragmento. Eu vou a ler do conto, do relato co que máis me reín. Nada, moitas gracias por vir aquí a Maside, a estas terras. Bueno, gracias a vos. Gracias a vos por vir. Ben, quería facerche unha matización sobre algo que dixeches agora fai unha liña, pero foisemos santo ceo, o cal é bastante normal coa miña idade. Ben, efectivamente, eu sigo traballando de procurador, por si tendes algún pleito, xa sabedes onde estou. Pero, como sempre digo, que ademais repito de verdade moitas veces, de nós e dos médicos hai que fuxir como do lume. Bueno, este libriño que naceu a luz fai un mes, pois está escrito de verdade con moito cariño. Hai unhos persoeiros por aquí que están relacionados, se non todos, o 80%, coa contorna do Carballiño. Polo tanto, aquí hai tamén un chisco de Maside, un chisco de Dacón e un chisco de Maside, pero non vos podo explicar quen é quen, porque tendes que adivinalo vos. Non podo poñer os nomes, non podo poñer os nomes dos persoeiros que aparecen, porque se podían enfadar a familia, e entón non convén. Por iso están disfrazados. Hai algún incluso que están como escritos fora da contorna do Carballiño, pero realmente ocurriron no partido xudicial do Carballiño. Eu procuro, cando escribo, primeiro que a lectura sea doada para todo o mundo. Non busco, e creo que está aquí a mostra, non busco un galego rebuscado, nin complicado, nin quero parecer que son un
fenómeno do galego ocultista, nin moito menos. Este é o galego de andar por casa, do que falamos todos e do que estamos acostumados tamén a escribir cando nos dá por escribir en galego. Non acostumo tampouco a terminar os contos con demasiadas explicacións, porque penso, e teño repetido moitas veces, que o lector é o suficientemente listo, moito máis do que a veces a xente pensa, como para comprender perfectamente como termina ou como vai terminando o conto sin necesidade de facerlle unha explicación total e polo miúdo. Moitas das terminacións que hai no libro son unhas elipsis e nela vai explicado todo, simplemente hai que lelo con certa atención, pero non é nada complicado, ni moito menos. Pero non me gusta chegar ao final e contar polo miúdo todos os detalliños, a onde se chegou, como foi hasta, vamos, normalmente non acostumo nin a describir excesivamente os sitios, nin como viste a xente, nin como é de maneira, con 4 pinceladas é suficiente para situar a persoa e para situar a situación e o momento, incluso o momento se é actual ou se ocorriu fai anos. El vai ler un conto, efectivamente, eu vou ler un cachiño dun conto, porque se vos leo o conto todo, pois non ten gracia, despois non comprades o libro, que non pode ser. Bueno, se despois algún de vos quere facer algunha pregunta, eu non teño inconveniente ningún en contestarvos. Se non me preguntades canto lle pago a Hacienda, claro, eso non vou dicir. Este relato chamase Uvas e Peras. Era o tempo de cumprir co precepto e tocaba confesar para despois comungar. Consecuentemente, Alicia entrou na igrexa para contarlle os seus pecadiños a don Rosendo, pecadiños sinxelos, lenes, porque imos ver que pecados ia ter unha nena de 8 anos. Trapalladiñas. Insultei ao meu irmán chamándolle lan grande merda. Desobedecín a miña nai. Non souben a lección na escola. Exactamente, trapalladiñas, claro. Pero ese viña a ser o mundo de Alicia. Cativezas que non van a ningures e non te precipitan de cabeza as lapas do inferno, as lapas abrasadoras do inferno, se morres dun infarto fulminante. Alicia encamiñouse ao confesionario onde don Rosendo estaba agardando polas almas perdidas. Aseonllouse e logo das concebidas Ave María sin pecado concebida, que pecados tienes, hija mía, porque don Rosendo falaba o idioma da meseta, Alicia comenzou a contarlle ao cura os seus crimes contra a humanidade. Rematada a exposición de maldades, interrogou don Rosendo. «No tienes máis pecados, pequeña?» «Non», respondeu a nena. «Seguro», insistiu o crego. «Sí, seguro», retrucou Alicia. «Non me estarás engañando, míralo bien», porfiou ameazante o cura. «Non, señor, non teño máis pecados», mantivo a pequena. Ergueuse don Rosendo e saiu do interior do confesionario cheo dunha carraxe inesperada ao tempo de exclamar «A ver si mañana tienes máis memoria». E sen maiores explicacións deixou a nosa protagonista coa boca aberta e sen o perdón divino. Alicia saiu da igrexa con bágoas nos ollos, mirando para o chan pola vergoña de ter que pasar por entre os fiéis que nese momento ían abrindo camiño, sorprendidos e á vez preguntándose que abominable maldade cometera a rapariga para que don Rosendo saíra todo alporizado, clamando voz en grito contra a criatura. O día do precepto, acudiu a familia á igrexa, sentando nun dos bancos asistían á misa. Durante a cal Alicia amosábase preocupada, matinando en que faría no momento en que as xentes, e principalmente seus pais, se levantasen para recibir a comunión. Ela non podía participar do banquete celestial, porque don Rosendo
non a solvera. Tampouco quería que os pais comprobaran que non se sumaba a fila das persoas que se achegaban ao altar para recibir a sagrada forma. Como resolver esta situación? Moitas voltas deu a cabeciña de Alicia mentres a misa descorría dende o entroito ata a Eucaristía. Cando os seus pais se puxeron na fileira para acoller o corpo de Cristo, Alicia tamén os acompañou. Os 3 ou 4 pasos apartouse da ringleira e agachouse botando a man dun zapato como se tivera que arranxar algo no calzado. Deixou que os pais estiveran preto do altar, levantouse e volveu ao banco adoptando a apariencia dos comungantes que están a meditar. Cumprida a obriga social, Alicia desbotou as súas anteriores angurias e nesa tarde chegou despreocupada coas súas amigas como correspondía aos seus anos e limpa conciencia. Outro día, como sempre que ia á escola, posou por diante do diestro do cura, que tiña as viñas ao carón do valado, coas cepas xa cargadas de ácidos, á espera de inmediata vendimia. E xa está, hasta aquí chegamos, A continuación está no libro. Eu vou a ler o relato que máis me ríe. E, ademais... Douche este chirimboliño? Que penso que xa temos todos unha idade, cousas como esta, en maior ou menor medida, todas as vivimos nalgúnha sala de cine. Non. A ver, o relato ten por título Un raio de luz. E comeza así. Calquera que vira o acomodador do cine coa súa lanterna na man, proxectando inquedas luces nas calugas dos espectadores e desfacendo sombras como o Like Skywalker coa súa espada láser, trabucaríase se pensara que non había unha historia tras daquela apariencia sombriza. Contreras non fora acomodador toda a súa vida. Tiña a negra sona de que nos seus anos mozos dedicárase a pasear os desafectos ao réxime franquista. Fai anos gabábase diso, agora xa non. Dicía dil mesmo que era un peripatético mal atendido. Aquela actividade serviulle, cando as augas da posguerra amansaron, para ser un protexido que se colocou nas oficinas do Concello atendendo a pagadoría cunha prepotencia que facía pensar aos veciños que os cartos fosen del. Como alma mesquiña que era, a súa falta de honradez foi unha estafa da piolla. Botou anos desapegando dos expedientes as pólizas e os timbres móviles, que non estaban matados e revendendos, ata que o cacharon. Entón o expediente armáronllo a el e picou fora do Concello. Andou saltando dun traballo noutro ata chegar ao cine imperial. Puxeron ao coidado dunha lanterna e dun mártir a orde ás escuras. Aquelo de manter a orde facíalle agromar todas as súas lembranzas de pistoleiro. Manexaba a lanterna como unha arma. Por aquí, dicía yo ao espectador, mentres o raiolo da luz facíalle de punteiro director. Séntese nesa, aí, engadía imperativo, ao tempo de apuntar a unha butaca coa súa pistola lanterna. Aquelo de conducir xente entre a escuridade do cine recordaba os seus paseos entre o lusco e o fusco, levando diante a ovelliña que remataría, nunca mellor dito, na beira da estrada ou dun río entre un bosquiño de amilleiros. Ata de acomodador, o Contreras tiña mala baba. Vixiaba as parellas de noivos que se puñen nas últimas filas, esperando acachoupado como se fose un gato á espeira dos ratos. E cando os pobres rapaces estaban de todo alleos e cantos a rodeaba xente, música e película, aparecía o Contreras coa súa pistola luminosa desfacendo a escuridade nas entrepernas, sacando a luz braguetas, petrinas e inquedas anatomías cando a cousa estaba do máis animado. Perdoe, Xavier, súa nai está na porta preguntando por vostede.
Berraba aos mozos que daban un brinco co susto como se lles petaran unha guillada, malamente tentando taparse da inquisición daquel foco de luz. Pero que me di? Se eu non me chamo Xavier, acertaba a dicir o mozo cando recuperaba os folgos. Perdoe, perdoe, e disimular si faltei, contestaba yo Contreras, na mentres apagaba a lanterna e marchaba rosmando entre os demais. Ide pro monte do Castro, porcos, máis ca porcos, merecíades que vos capasen. E agora comprado o libro e lelo para saber que pasou co Contreras. Bueno, Monte do Castro non era Monte do Castro, Podía ser a Rañoa, ou podía ser Corzos, vai ti saber. o Parque do Carballín. Desde logo en Vigo non sucedeu iso. Bueno, se tendes algunha cousa que preguntar, algún comentario que facer aquí, eu estou disposto a o que queirades, va? Non, vouche facer unha, aquí máis ou menos comentache. O proceso, a mí me interesa un pouco que estamos falando de unha ficción, é dicir, un libro de relato. Por tanto, a ficción non é o mesmo que facer non ficción. Non ficción, máis ou menos, vas contando que ves, ou a ficción hai que traballar o estilo, hai que facer unha serie de... Entonces, cando falanos do proceso técnico, é dicir, cantas corresendas, é dicir, en contacto co editor, tantas veces, hubo que mirar, e volver un ano antes, e repetir as historias, descartar moitas, conta esa parte. A ver, inicialmente, cando empezamos a pensar en este fillo, inicialmente eu recollín uns 35 relatos ou máis e mirei o que se podía facer con eles. Outros escribinos, novos, completamente novos, para este libro precisamente. Desbotei moitos deles porque non me pareceron oportunos, non tiña o estilo que eu quería que fose aquí. Unha vez que pensei que os relatos estaban pulidos, que estaban todos aqueles erros que a veces non te das conta deles hasta que os relees. Unha vez que fixemos eso e, digamos, estaba o texto terminado e marchou para o editor, eu creo que se corrixiu tranquilamente 8 veces, porque sempre aparecía algunha gralla que había que poñer ben. Inda así, aquí hai 3 finas, que non vos vou contar porque xa as veredes. A pesar de todo, o editor mirou o libro, o editor fixome algunha anotación, eu creo que isto non debería ir aí, eu creo que isto non é así. Precisamente en este relato do Contreras había unha frase que il quitaba e eu non a quería quitar, pero reformeina, porque non me gustaba tampouco explicarlle demasiado aos futuros lectores o que viña despois. 8 correccións que implican volver a ler todo o texto unha vez de arriba a baixo. O que pasa é que como os textos xa o tes na cabeza, moitas veces lees moi por encima, por eso se escapan cousas. Tamén quixen que os relatos non tuveran unha época moi determinada, inda que polo contexto e polas cousas que se falan, hai algúns relatos que se ve claramente que non están escritos no 2026, como pode ser en concreto este, porque se falamos de un tipo que paseaba os desafectos a réximen para pegar un tiro e chimpalo nunha cuneta, que despois o meteron no Concello e que despois andaba con a lanterna e que iba a avisar inda que fose mentira, avisar aos señores que o estaba esperando a súa nai, é señal de que todo iso ocurriu fai moitos anos e non había teléfonos
teléfonos móviles, porque senón a nai chamaría o tipo ao teléfono. Si hai sucesos que ocurren agora e por todo como se relata, están escritos pensando precisamente en esta época totalmente actual. Non sei que máis dicirvos deso, da historia dos contos. Insisto unha vez no que dixen ao principio, procuro que o galego que empleo sea o galego que normalmente usamos todos. É evidente que cando escribes para non estar repetindo continuamente o mesmo. Eu supoño que moitos que escriben pasamos por un tamiz, pasamos ao texto para que nos diga que palabras se repiten. E é moi curioso porque se o lees non te das conta, pero se o pasas por ese sistema sí que ves cantas veces repetiches unha palabra sin necesidade. Entonces eso sí hai que corrixilo. Pero bueno, esa é unha técnica que non ten demasiada importancia. Se o traballas e ao cabo de volver a ver e leer entre o editor e eu, pois acabamos sacando un texto bastante limpo. E aínda así, con todo ese traballo que dá, que se fai con gusto, porque eu divírtome moito escribindo. Procuro, cando escribo, que o lector o pase ben. Eu penso, cando escribo teatro, que escribo teatro para o meu grupo, para Tiruleque, estou sempre pensando no espectador. Non estou pensando en que me vou lucir eu ou o compañeiro dicindo aquel texto tan bonito, non. Estou pensando no espectador. Como vai recibir, si o vai sentir, si se vai rir, si se vai emocionar. Pois o mesmo fixen con estes textos. Pensando no lector, no futuro lector. Por eso procuro que o galego sea coloquial. Non sei se contestei a todo o que querías. Bueno, entonces, permitidme unha última reflexión ao fío do que pode representar. É dicir, vamos a ver, hai unha cousa que está clara, hai unha tradición na literatura galega que é a tradición do conto, non vou agora ir ao tópico dos contos da lareira, que todos teremos a olvidar, todos teremos máis ou menos na cabeza. Bueno, no meu caso, podo dicirlo, a miña nai, meu pai era de Vilela, e miña nai ainda vive de Punxín, de Ceás de Punxín. E eu sempre recordo unha cousa de neno, que hasta os 10, 12 anos juntábamos ao redor da lareira, que si, era unha casa onde había lareira, todo, e contábanse contos, contábanse historias. Había un valor natural, a xente que contaba e sabía contar historias, non? Esa tradición se reflicte desde Fole a un montón de xente na literatura galega, non? E eu creo aquí, e aquí casi me transfiguro en crítico literario, que o libro de Pepe vai nesa línea, porque cando di o Pepe, cando di que o editor lle deu un billboard e tal, e máis Pepe, ti o comentaxe noutra presentación, había un relato que dixaches fora, a última hora. Sí. Dixaches unha última hora fora por unha cuestión de... Bueno, o digo que pensaxe, non querías, podía darle lugar a máis... Sí, si me permite, explico. A ver, había un relato, eu creo que estaba moi chulo, e non desboto o volvelo a retomar de outra maneira. Pero era un relato que, para poderlo contar, tiña que levar unha serie de datos históricos que non se podían disfrazar, porque senón o relato non valía para nada. Entonces falábase de uns documentos, falábase de un señor que tiña unha responsabilidade sobre esos documentos, e ese documento desapareceran, logo apareceran dunha forma moi especial e tal. E claro, eso non hai maneira de disfrazalo. E se o disfrazas, ese conto xa non é conto. Entonces, bueno, pois había que desbotar. Tamén desbotei outro que en principio metino porque era un conto que lle escribín para a miña neta, para a maior. Pero logo, un pouco máis asentando un chisco máis,
dixen este conto é un conto infantil, inda que é extrapolable, porque os contos infantiles teñen moi mala hostia, só hai que escarbar un pouquiño. En fin, Hansel y Gretel e la Caperucita Vermella teñen unha carga fina. Bueno, pois, como era un conto infantil, quiteino. Por eso quedaron en 28, que inicialmente iban ser 30. Pois remato, efectivamente, ese era o inciso que facía, e remato dicindo na miña, como digo, con a miña opinión, e xa que está aquí o amigo Paco Carballiñés, e que ademais entende moito desto de libros, na historia do Carballiño, por lo tanto da comarca, este libro vai a pasará a ser un pequeno clásico, explícome, porque se puxo pouca afición no Carballiño, é dicir, todos recordamos a Eugenio Miras e la Vista, bueno, pasaríamos con Pardo Bazán, co Cisne de Vilanorta, logo pedíamos a Vista, o Pepa Loba, claro, e pouco máis, non? É certo que sobre todo, vamos a ver, este tipo de publicacións nunha editorial convencional, unha clásica, con Xerais, Galaxia, non nos deciden vender non por calidade, sino por mercado. Por mercado, é dicir, no contexto deste libro, bueno, ahora mesmo podía certificar aquí o libreiro que anda por aquí, pois podíamos dicir en términos términos de mercado un bestseller neste momento, porque leva vendidos máis de 150 exemplares, copias. Iso é unha pasada. Se extrapolades eso a literatura galega, pois serían 5.000, 10.000 exemplares, unha barbaridade. Pero as editoriais galegas non están por a literatura de ambiente local. E, sin embargo, os concellos si soen a apoiar este tipo de iniciativas de coller e publicar historias locales. Pero cal é o problema que lles topo eu? Non vou poñer nomes, obviamente, para dejarles na comarca, non vou poñer nomes. Que é coller, escribir, chegar, meter na imprenta e non é así. Hai que meterlo mando de editora, que darle unha volta, hai que poñer que sexan libres, que estén ben escritos, que este o libro ben diseñado, porque aí, por exemplo, os libros teñen que levar unha matrícula, teñen que levar un ISBN, un depósito legal, etc. E, sobre todo, teñense que ler. Cando abres un libro, perdona, Paco, cando abres un libro, por exemplo, pois ten que quedar, bueno, perdonade que me estenda, pero saca, bueno, por exemplo, cando se abre o libro, a caixa, que chaman a caixa, ten que quedar margen aí en blanco para que se poda ler ben, non? E entón, nese sentido, a edición procurouse cuidar, non? Entonces, o alcalde de Presidencia que quere publicar. Pois nada, pois xa se... E nada, eso era unha reflexión. Non, pois sí, perfecto. Pero a veces, é dicir, a humildade, o escritor ten que ter, bueno, perdona, non estou dando coñazo, pero o escritor, claro, o sei o que fago, desgraciadamente sei o que fago, e ten que ter un grado de humildade de pensar que non eres o mellor escritor do mundo, de pensar que acabas de escribir algo que ti o ves interesante, pero tens que ter a modestia suficiente para o editor, sexa o xuiz que che diga, mira, neno, as editoriais que antes de mandamos o original, ahora xa non o fan, bueno, algún fan, a min xa non o fan, pero bueno, por sobias, pero o fan. Cando un exemplar que te mandas a editorial non vale para nada, eles non che digo, mira, isto va para, eso non che digo. Eles dixe, está ben, pero dalle unha voltilla. Non sei que podes dar unha voltilla, o sea, están che dicindo que non vale para nada, pero se morixes e te das unha volta, pois está. Hai que ter humildade para dicir, vale, perfecto, porque voulle dar unha voltiña. Entón, remato dicindo que o mérito do libro é que son como un conto da lareira, urbano, neste caso, a lareira é o Carballiño e a comarca, ese é a idea, non? E creo que lle saliu moi ben. Non o debo dicir eu, pero digo que sea amigo. Sí, a ver, recollendo un pouco o que acaba de decir Miguel, eu supoño que ele tamén o fai. Bueno, constame que o fai, porque temos comentado máis veces. Cando eu escribo un conto, ou o que sea, un conto ou unha obra de teatro para o Grupo Tiruleque, escribo máis teatro que relatos, porque o necesitamos no grupo de teatro. Entón, escribo, o que sea, venme a idea, desenvolvoa, ben, fago os diálogos, ou aquí fago as relacións, bum, e queda aí. Como a masa madre,
hai que deixalo levedar. Porque si aquilo que escribiches en ese momento en que estás inspirado eres un fenómeno, bueno, sempre se dixo que la inspiración te pille trabajando, é certo. Si o que escribiches en ese momento que pensas que é a literatura máis maravillosa que hai no mundo, iso é unha atrapallada. Porque hai que deixalo e cando ti o deixas e o recolles coa mirada limpa do tempo que pasou, daste conta que fixeches aquí unha falta, aquí mal, aquí está, aquí repetiches este razonamiento non vale pa nada, e corrixes, e corrixes, e corrixes. Os contos estes, o que menos está corrixido 5 veces, o que menos. E hai contos que ocupan nada, media folla, pero están corrixidos. Porque o que se ven á cabeza de entrada é maravilloso, pero non sempre é bo. Hai un dito en teatro que se dice cando escribes unha obra de teatro e faz un diálogo e o facedes entre 3 ou 4 e todo se vos ocurre esa maravillosa frase, tira con ela. Se lle ocurriu esa frase a 5, non vale pa nada, tens que ser original. Entonces aí é onde hai que deixalo que acougue e despois volves a velo. Digo, isto é o que fago, non sei, algún por aí se fai tamén, pero logo é o que fago. Non vou cobrar nada por preguntar. No despacho sí, pero aquí non. Digo por si queredes preguntar alguna cousiña e tal. Bueno, creo que tamén é de xustiza facer un recoñecemento a Miguel, que creo que foi a persoa que te animou a meterme nesto. A parir o fillo, non? Sí, a ver, os 70% do que hai aquí estaba parido xa. Pero algo, Miguel, tes que publicalo, tes que facelo, e boteime pa diante e escribín algo máis. Isto estaba escrito moito xa, porque fai tempo que escribo. O que pasa é que nunca pensei en publicalo. Entón estaba aí, porque venche unha idea e desenvólvela. E a veces as ideas que che veñan aproveito para poñerlo nunha obra de teatro, entón xa non van narradas. Van para despois podamos poñelas ante o público. Pero ya está, tengo moito. Pensando na fixeses antes de publicar un libro. Non creo que a persoa que escribe un libro sobre o silleiro de Maside deixe correxir moitas cousas. Bueno, xa sabes que... Pero bueno, a idea era publicar ese libro, porque eu teño un estado, había correxido, que sí que hai historia do povo, historia de Maside, sobre os silleiros e sobre os alcumes que había un pouco aquí no Concello, e si me pareceu a ratos interesante. Despois, bueno, a forma de escribir é totalmente distinta e exasperada. Moitas gracias por vir a todos, moitas grazas. Bueno, comprado o libro, encantados. por suposto. O Ricardo. Moitas gracias por vir a todos. É que estaba pensando, eu dixo, este é o Ricardo. Hai trozos. O sea, que sobre todo os alcumes. Pois a ver.